Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Esta semana vamos a presentar una nueva sección para el programa que se llamará O Cadáver Exquisito. Requerimos da vosa participación, dados alumnos, pero antes deberíamos explicar en que consiste esto do cadáver exquisito. Pois o cadáver exquisito é unha técnica por medio da cal se ensamblan colectivamente un conxunto de palabras ou imágenes, co resultado conocido como un cadáver exquisito. É unha técnica francesa usada polos surrealistas a principios do século pasado. E basase nun bello xogo de mesa chamado Consecuencias, no cal os xogadores escribían por turno nunha folla de papel, doblábana para cubrir a parte da escritura e despois pasaban a seguinte xogador para outra colaboración. Ou seja, en poucas palabras, que o que faremos será propoñer aos nosos convidados que digan unha frase e o convidado da semana seguinte terá que continuar. Así que se queredes participar, só tedes que pasarvos polo noso pequeno estudio de radio aquí no Instituto. Continuamos agora con outro tema que foi o gran evento desta semana, que foi o Entroido. Moi exitoso, por certo. Tivemos de todo. Concurso de comida, concurso de disfraces, pasámolo genial. Tanto individuais como colectivos. E bueno, é importante deixalo aí, deixar constancia de que o pasamos ben en todas as actividades propostas polo centro. Temos que falar tamén de que o xoves 17 de marzo farás unha selección para o concurso de música A Mocidade Coa Lingua, que contará con varios grupos para representarnos no Correlingua. E para irvos inspirando un pouco, por se queredes participar, imos poñervos a un grupo, se chama Fracasados de Antemano, teñen un álbum publicado, chamase Triunfando en Cada Fracaso, e temos que destacar que unha das componentes é nada máis e nada menos que Alba Clemente, que foi alumna deste instituto. Así que deixamos vos cun tema deles que se chama Voceiros. Martillazo, por iso tenes medo de deixar el nido brazo, loitar polas liberdades, non é ir dando balazo, pero se queres que che oian, deixan vergoña de lado. Non somos como vos, pero estamos no escenario, armámonos cosas para olvidar este calvario, na sinxela sin razón esta nosa razón de ser, un esteano se bailo pa changueo solidario. Medidas tradición, saberían que pensar si son útiles o no. En casa te tengo un filo de falla como no. Luego cerra ya sonai para aliviar a frustración. Gracias.
despois de escoitar estas fantásticas voces, imos cunha que quizáis sexa das máis bonitas do noso instituto. Estamos con Noelia Rodríguez, que é participante do grupo de teatro. Hola. Bueno, Noelia, a túa voz, polo menos na clase, gústanos para ler. Ademais, supoño que a tes bastante entrenada porque xa levas bastantes obras de teatro feitas, non? Sí, bueno, levo 3 anos no instituto, no grupo de teatro. Bueno, tampouco é moito tempo, pero sí. Que obra representaste desde ata agora? A ver, representamos Além de Joan Bonomi, Comedia Bífida, e agora estamos con 2 obras pequeniñas, pero que penso que van gustar. E de que tratan esas obras de agora? Bueno, son comedias dunha clase, dunha consulta dun médico, faremos algunha máis, pero aínda non sabemos. E representades no Centro Cívico para o Instituto, non? Sí, representamos aquí tamén no Salón de Actos do Instituto e no Centro Cívico de Arteixo. E bueno, para os que non coñezan o grupo de teatro, como ensaiades, que días, como vos organizades? Bueno, é os xoves a partir das 3 ata as 5 da tarde. Ensaiamos todos os xoves, sen parar. Quedades aquí a comer xa? Sí, quedamos a comer na cafetería. E quen é o vosso director de teatro? Bueno, Cristina Galán. Gústache? Sí, te desfiling sí, con ela. Sí, te con ela, exacto. Bueno, pois Noelia vai estar co grupo de teatro participando tamén nun pequeno sketch como ano pasado na gala benéfica que se vai facer este ano, que xa vos imos adiantando. Tamén está connosco Jenny Vázquez, que é outra das participantes. Bueno, se trouxéramos a todos, evidentemente non collerían aquí. Jenny, para ti, como foi a experiencia do ano pasado do Festival Benéfico contra a Fame? Moi boa, pasámolo moi ben e iso, demostramos o que aprenderamos durante todo o curso. E bailaches, non? Bailes de salón. Sí, bailáramos bachata, tango e máis salsa. E saíra ben. Este ano ides a repetir o mismo de bailar? Sí, supoño que sí. De momento bailamos o baile de bachata e aínda non temos escollida a canción. E Noelia, que nos podes contar así do ano pasado? Levaches unha... Quedaches contenta co resultado? Sí, foi unha boa experiencia. Pensábamos que os que non iba a gustar. Estabades nerviosos ao todo último momento, pero non querían sair. Ainda así foi un dos que melloros saíron, porque final, gustou moitísimo os sketches que fixéchedes. Bueno, pois este ano a repetir, co mesmo éxito do ano pasado, ou esperamos máis. Que máis, exactamente. Esperamos que sea un éxito maior que o do ano pasado. Sí, temos que poñernos máis agora, non? Sí, verdad. Bueno, pois falaremos máis deste tema ao longo das próximas semanas. Pois, pola nosa parte, xa é todo. Vemos nosa semana que ven en Death Express. Death Express. A información do IES Manuel Murguía en 10 minutos.